Hubo huelgas de 8 días, donde fueron muy duras, y a que ven, se presume muy duras. Pero no es porque no tengan cárcel, no estamos hablando de una empresa en crisis, no estamos hablando de él porque el Consejo no le pague. Falso, mentira. Os de siempre, os que más tienen, siempre quieren engañar, más a conta de todos no. Lo importante es la unión, que estemos todos unidos. Aquí no tenemos que pensar, oye, que yo trabajo fin de semana, que yo trabajo por la semana. No, compañero, no. Quiero trabajador de FCC, independientemente de las horas que voy a entrar a votar. Si vistes el mismo uniforme, que haces el mismo trabajo. Y aquí tenemos todos los mismos derechos. Fomento de Construcciones y Contratas, concesionaria da recollida do lixo en Vigo, pretende impor duros recortes aos seus traballadores e traballadoras, a pesar de ter incrementado os seus beneficios. En resposta a isto, o cadro de persoal vende acordar a convocatoria de folga para o 30 de marzo, após fracasar as negociacións que se viñan mantendo desde xaneiro para o anovamento do convenio. Denuncian que FCC pretende reducir o seu poder adquisitivo e impor unha ampliación de xornada de 2 horas e media, así como recortar severamente os complementos por incapacidade temporal, conxelar a antigüidade ou negarse a equiparar salarialmente o persoal de semana e fin de semana, entre outros acordos que xa estaban pactados no convenio anterior. Non, na nosa plataforma non recollemos máis que IPC punto e medio, que é o que recolle o plego de condicións que reconoce todos os anos o Concello a nosa empresa. O que queremos é non perder poder adquisitivo. Nos queren incrementar media, dicir, 2 horas e media máis de traballo a semana, que ven salindo media hora máis de traballo, o que eso ven implicar, lóxicamente, unha reducción a larga de persoal. É dicir, se a mí me van a ampliar media hora máis de traballo e a todos os meus compañeros, vai chegar o momento que sobrará persoal. Aquí estamos con choiva, con frío, con calor e con todas as inclemencias que poda haber. E, lóxicamente, estamos moi expostos a coller diferentes enfermedades, sobre todo gripes, incluso se han collido bastantes neumonías e todo eso. Entón, do momento en que a nos nos recortan os complementos que ahora temos en IT, para non ser, nos van a romper o salario totalmente. Traballamos na rúa. Esta semana ou a pasada, e todos os que estades en barridos habedes comprobado, a 2 grados e 3 grados baldeando, porque o mando ao Concello. É que ten huevos a cousa, Cando chove, baldeando. Aquí pode decir Protección Civil, a Xunta de Galiza, que hai unha alerta laranja, que nin Dios salga a rúa, que cae meteoritos, pero claro, os prilaos da recollidos de barrido teñen que traballar en esas condicións. E ainda por riba jodelos, co tema desde o Comité de Empresa califican de vergoñente e escandalosa a posición da empresa, tendo en conta a súa boa situación económica pos ter incrementado un 28% o canon que lle paga o Concello de Vigo, 6 millóns de euros máis. Esta empresa no Concello de Vigo está a orden do día nos pagos, é dicir, nunca creo que estuvo tan ben como está na actualidade, entón está tendo unhos beneficios que hai anos a lo mellor non os tiñan, porque non estaban o día nos pagos, os están o día do pago. Entonces, esos beneficios son producidos por estos traballadores, e esos traballadores temos dereito a parte desos beneficios. Porque ademais nós, cos cartos que ganamos en esta empresa, que son pagados polo Concello de Vigo, son diñeiro que empleamos en esta propia cidade. Nós deixamos nosso salario nesta cidade. Esta empresa non, gana os cartos aquí e leva para fora. Entón non lle vamos a permitir, que nos fague estes recortes, que se aproveite e a conjuntura que está vivindo a sociedade ahora mesmo para poder eles que quitar máis beneficios. Como cual supón para nós unha vergoña por parte da empresa presentar unha oferta unha vez máis con esa dureza que o propio sistema capitalista está atacando a toda a clase traballadora, que é unha oferta para, con recortes salariais, recortes sociais, incluso pode haber recortes de plantilla, non? Tendo en conta esta situación de que acaban de recibir un 28% de incremento, pasan de cobrar 21 millóns de euros ao ano a 27 millóns de euros ao ano. Isto é un verdadeiro escándalo para esta cidade. Evidentemente, para o Comité de Empresa é insalvable ese muro que queren poñer
E non hai forma de saltalo por ningún lado, nin rodealo. A única forma de acabar con ese muro derribándolo. E derribándolo, o digo así metafóricamente, é baixo a presión. Por eso nos comenzamos mañán mismo a presionar a empresa para que cambie de postura, se poda sentar, sempre cando retire calquer tipo de oferta que supoña recortes para a plantilla, recortes a nivel salarial, incremento de xornada, etcétera, etcétera. As movilizacións comezarán este mércores diante das oficinas da empresa en Vigo. E vamos a seguir gañando. E gañamos moitas batallas, moitas. A gobernos distintos, dos alcaldes que pasaron por aí, salieron trasquilados, pero trasquilados.